Ben, creo que vou a ser breve. No debate da Lei de Costas xa dixemos que nos parecía unha aberración que este tipo de cousas se xestionaran e se decidisen dende Madrid. Non ten sentido que Galicia non teña as plenas competencias para decidir urbanísticamente na súa costa, cando ten unhas características moi, moi diferentes ás do Mediterráneo, ás do sur de España, no tipo de asentamentos que houve históricamente. Ben, nos decimos que este é un tema, por outra banda, moi complexo. Non estamos falando só de núcleos tradicionais. Non todos os que solicitan son núcleos tradicionais. Non todo nos vale. Non todos van a poder cumplir esta lei. O peor que pasou é que o Partido Popular é certo que utilizou torticeiramente a aprobación da Lei de Costas dicindo que isto iba a ser a solución para todos. E era mentira. E se sabía. Se sabía que era mentira, que iba a servir para todos. Non sirve para todos. E a nos nos gustaría que nun problema tan complexo neste país houvese rigor e houvese autoridade moral para poder impoñer unha legalidade racional, para poder evitar os destrozos na costa e poder garantizar que os núcleos tradicionais poidan ter unha situación regularizada. Pero claro que eses argumentos, cando vemos que en cambio a Lei de Costas sí que permite a ENCE ter unha prórroga 75 anos máis, entón a nos entra no so dilema moral, porque parece que só a legislación só se cumple cos de abaixo, coas persoas normales que teñen unha casa, e non cos grandes, cas grandes empresas como ENCE, non? Nos creemos que, evidentemente, a Xunta de Galicia debería de implicarse para facer o posible que, polo menos, polos recursos aportados pola Xunta de Galicia, pola axuda aportada da Xunta de Galicia, non quede ningún núcleo que merecese ser regularizado fora da regularización. Pero o que sí que queda claro hoxe en día é a labor de propaganda e de falseamento que fixo o Partido Popular cando aprobou a lei. Cando dixo que isto iba a ser a solución para todo o mundo, cando fixo populismo, eso sí que facer populismo, ca aprobación da Lei de Costas cando sabía que non iba a ser certo. Por lo tanto, nos tamén imos a apoyar esta iniciativa, que só pide que a Xunta se reúna cos alcaldes dos concellos que pediron a regularización, e tamén decimos que se acepta, que non creo, porque teño o señor Bugallo por un home inteligente, se acepta a emenda do Partido Popular, tampouco votaremos a favor.